Son José Antonio Martínez e isto é Facemos Historia, unha viaxe polo tempo, desde Galiza e en galego. Ola, boa tarde e benvidos a un novo episodio de Facemos Historia. Gravamos isto o 1 de novembro, Día de Todos os Santos, ou como é máis coñecido para as novas xeracións, o día despois da noite de Halloween. Episodio 2. Mínimos para unha historia de Galiza. Gostaríame disculparme primeiramente polo retraso na grabación deste segundo episodio desta segunda temporada. A miña idea inicial, e espero que nun futuro se respecte, pois era manter unha periodicidade quincenal para esta segunda temporada, pero circunstancias varias levaron a que xa casi van 2 meses dende a grabación do primeiro episodio. Xa nos tardaba poñernos outra vez diante do micrófono e poderíamos comezar por onde deixamos no episodio anterior. Lembrades todo o tema do espolio levado a cabo pola familia Franco, o saqueo sistemático e que estaba simbolizado no Pazo de Meirás. Mais estes 2 últimos meses, a voracidade, o saqueo e a confusión entre o público e o privado que tiña o antigo xefe do Estado, Francisco Franco, e que parece que siga a manter a súa familia, foi noticia a través de 2 esculturas. En concreto, 2 tallas realizadas entre finais do século XII e principios do século XIII e que os historiadores da arte sitúan no estilo do Obradoiro do Mestre Mateo e que representarían os profetas Abraham e Isaac. Destinadas a formar parte do conxunto da Catedral de Santiago, despois de numerosas vicisitudes, pasaron a formar parte das propiedades do conde de Simonde, quen as vendeu ao Concello de Santiago. Mais sin saber como foi a cousa, e aínda que estaba especificado que as esculturas nunca poderían saír da cidade, no ano 1961, nunha exposición dedicada á arte románica, se aparecían estas pezas como propiedade da súa excelencia ao xefe do Estado. Denunciado este espolio xa por parte da Asociación O Sorriso do Aniel no ano 2012 e a raíz da xestión directa e toda a polémica coa xestión directa do Pazo de Meirás da Fundación Francisco Franco, cando este tema das estatuas de Abraham e Isaac volveu a saír á luz. O Concello de Santiago actuou e presentou unha denuncia reclamando a devolución das estatuas da súa propiedade. Mentres, a Xunta insiste que non pode facer moito máis, como no caso do Pazo de Meirás, promovendo únicamente a declaración das estatuas como bens de interés cultural. E así seguimos. E cantos casos haberá como este, que non estén tan expostos á luz pública? Canta distancia se necesita para investigar e falar sobre estes temas? Somos o que queremos ser e o que creen que somos. Paul Valéry. Como non nos queda outra que facer mención ao que está a acontecer en Cataluña. máis ben o que está a acontecer no Estado español, porque non só acontecen cousas en Cataluña. Outro pesado para falar do monotema catalán. Non vos preocupedes, aquí falamos de historia, facemos historia e deixamos para outros este debate tan encendido que enche multitudes de páxinas e horas de faladoiros nos medios de comunicación. Aínda que comparto a opinión do xornalista Ramón Lobo, quen dixo que para enterarse do que realmente estaba a acontecer en Cataluña había que saber idiomas. Unha das cousas que nos quedou clara despois deste tema do referéndum e a independencia catalá, ou a non independencia catalá, é a constatación da pouca pluralidade dos medios de comunicación en España e, senón, aos titulares de La Voz de Galicia do último mes nos referimos. Pois neste debate tan encendido sobre a independencia non independencia catalana, pois xa se recurriu dende o primeiro minuto ao recurso fácil da descalificación histórica. En 3, 2, 1, xa, aqueles que opinaban ao contrario pasaron pronto a recibir calificativos de fascista, terrorista, proetarra. Manteñamos sempre o respeto, a educación, un mínimo, aínda que isto, nos medios de comunicación hoxe, pero sobre todo nas redes sociais, é moi difícil, que cada quen insulte como queira ou que descalifique como queira. Pero, por favor, deixade en paz un pouquiño a historia. @facemoshistoria. Comenta, valora, comparte en Twitter e en iTunes.
Foron rápidos os paralelismos coa Segunda República e xa se escoitaba dicir que isto ia acabar como en 1934 e de, no fondo, as imaxes de Companys e o goberno de Generalitat no cárcere. Non se sabe, mas a situación no 2017 non é a mesma que en 1934 e moito menos que en 1714, aínda que a xa xente que a través dos chistes gustaríalle ver bombardeada Barcelona. Nas referencias históricas sobre este debate, moitas veces, máis que referencias, parecen debates acalorados entre xeareiros do Madrid e do Barcelona. Ni ningún outro rei da dinastía Borbón, dende Felipe V ata Juan Carlos I. En realidade, eu penso que debeu ser porque foi o mellor referente. Non ia poñer a Felipe V, que bombardeou Barcelona en 1714, ni o rei emérito, que ainda está vivo e que, bueno, sabemos a vinculación que ten a súa elección coa figura de Franco. Eu, como moitos outros, estudámolo así. De todos os reis borbóns, Carlos III era o máis potable, é un modelo de déspota ilustrado. Foi considerado el mejor alcalde de Madrid. E aquí na nosa terra tamén. Ali, diante da Torre de Hércules, na cidade da Coruña, pois atopamos unha estatua de Carlos III, a quen se lle debe o seu mandato unha nova vida a este faro de orixe romana e que servía para activar as rutas comerciais tan importantes na España do século XVIII. Mágoa que dende Cataluña non se valore tan positivamente este reinado ou polo menos se faga apreciación de que foi Carlos III quen prohibiu o catalán no ensino. A elección do cadro detrás do rei actual tiña un carácter simbólico e, como vemos para simbolismos, a historia é da cor con que se mire. Moito se falou do artigo 155 da Constitución, mas no fondo do debate histórico sobre este tema está o artigo 2, o da indisolubilidade do Estado e da nación española. Se Fukuyama teorizaba a fins do século pasado sobre a fin da historia, e onde quedou aquelo da fin da historia, pois parece que aquí a fin da historia ten un nome, a nación española. Nesta concepción lineal que se ten da historia, que vai dende a explicación da hominización do ser humano ata a construción de España ou da Unión Europea, parece que linealmente todo conducía cara a un fin e a partir de aí pois non vai haber nada máis. Estas ideas sobre o futuro parece que as carga o demo e a realidade do referendo en Gran Bretaña e o Brexit de Gran Bretaña da Unión Europea marca que, aínda que sí que hai unha realidade que parecía pois tamén moi fixa como da Unión Europea, no futuro poden acontecer cousas moi diversas. A ABC abriu o domingo 1 de outubro cun mantra particular, o dos 500 anos de historia da nación española. Dende cando existe España, el país non era tan arriscado, utilizaba a Sabater para reivindicar o concepto de nación española dende a Constitución de 1812. Sexa como for, xa con 500 anos ou con 200 anos, a historia conducíranos a unha nova realidade que é a nación española. A historia xustifica o que un quixer, non ensina rigurosamente nada, porque ela contén exemplos de todo e dá exemplos de todo. Paul Valéry, Ollada sobre o mundo actual, 1931. Historia de. A historia de España, a historia de Galiza, a historia de País Vasco, a historia de Cataluña, a historia de Francia, a historia de é unha construción política. Hoxe falaríamos da construción do relato. E ás veces, lendo a prensa, a xornalistas serios, a historiadores serios, como é o caso de John Eliot, pois vemos titulares e despois ben explicado no interior que dende os anos de Pujol se falsea a historia na escola. En concreto, pois se falseará para construir un relato nacionalista catalán. E un ten dúas opcións. A primeira, dar as grazas de estar formado no sistema educativo galego, onde aquí non se falsea a historia porque Pujol pois non chegou ata aquí. E a segunda, pensar se existen na práctica realidades paralelas. Se vos colledes os currículos do ensino obrigatorio, veredes que hai temas dedicados á historia universal, hai temas dedicados á historia de España e hai apartados dedicados á historia de Galiza. E se vos colledes os temas para presentarse a oposición de profesor de historia, veredes que acontece o mesmo. A historia de Galiza queda como un apéndice
como un apartado que mesmo moitas veces non se dá, porque en realidade como apéndice é o que se quita cando falta o tempo. E o temario para dar na materia de Historia é ben longo. Aqueles que pasaron pola Facultade de Historia da USC en Santiago, sobre todo antes do plan novo este das minimaterias con créditos, puideron pasar os seus 5 anos de carreira cunha historia de Galiza que nin se menciona ou ni tan siquera se dá. Isto conta Isidro Duber no prólogo da súa obra Historia das Historias de Galicia, unha obra que xa recomendamos noutro episodio, pero que seguimos recomendando encarecidamente a todos aqueles que queran coñecer algo máis da historia de Galiza. Pois a historia de Galiza estivo fora do ámbito académico, formal, universitario, e quedou nas mans de outro tipo de escritores construindo unha historia un pouco científica onde se movía en plaxios, invencións e imaxes falsas creadas. Existía e existe unhas correntes de historia nacional, de historiadores nacionalistas, que o que pretendían era fundar e construir Galiza e a súa historia. Ni máis ni menos do que se estaba a facer a outros lados, porque a historiografía española, moi potente dentro do século XIX e reafirmada co franquismo, que estaba a facer? Construir políticamente a historia de España. Con base científica? Pode ser en determinados casos, mas se construiu unha historia de España, un relato da historia de España que provocou o que comportaba o silenciamento da historia de outras realidades, o silenciamento da historia de Galiza. É sintomático, ten que ver artigos e libros, obras que reflexionen ou que incidan en que o Reino de Galiza existía na Idade Media. Por favor, que o Reino de Galiza existía, que os musulmáns chamabanlle así a este territorio que estaba no noroeste peninsular, que dende Carlomagno tamén se falaba deste reino como reino dos galegos. Que pasa? Donde quedou? Estamos a ese nivel. Reclamar a existencia é o primeiro paso a reclamar que tamén podemos construir o relato. Mais non, o relato non é ese. O relato é que os historiadores e historiadoras catalás e os profesores de historia nesa comunidade autónoma están a tergiversar a historia. Ese relato que aprendimos dentro do século XIX, que se afianzou con Franco e que continúa, querámolo ou non, na actualidade. Facemos historia. Unha viaxe no tempo. Para que entón facemos historia? Bueno, pois en primeiro lugar, por noso interese por saber, por coñecer, por enterarnos como se vivía no pasado. En esta descoberta do pasado, observamos que o pasado foi moi plural e que, male ao que pensaban en moitos momentos, as circunstancias no futuro mudaron de maneira radical. Quen lle ia dicir a Nerón, por exemplo, vendo as ruínas ardentes de Roma, que o seu imperio ia ser un día un imperio cristián? O quen podía pensar hai 100 anos, cando os bolcheviques estaban a punto de tomar o poder en San Petersburgo, que en 100 anos habría unha revolución tecnolóxica que iba a mudar todo o tipo de relacións humanas no planeta. O estudo da historia nos fala de pasados moi diversos, moi plurais, e de esperanzas para o futuro que en moitos casos se cumpriron e noutros a maioría non. A historia, como ciencia social, tamén nos permite unha pata máis, unha pata do coñecemento para analizar o noso presente e afrontalo cunha visión crítica. E o estudo da historia nos demostra que o pasado foi moi diverso e que o futuro tamén. Góstanos a historia, facela, vivila, pero tamén somos conscientes de que ao longo da historia hai quen quiso negala, terxiversala e mesmo inventala. Non queda outra que telo en conta para o momento de contala. A historia é tamén fundamental un piar na construción dos símbolos nacionais. Nós simplemente facemos historia. A historia é a ciencia das cousas que non se repiten. Paul Valéry, Discurso sobre a historia. Non podemos acabar este episodio sin facer referencia á historia de Galiza. En concreto, a través de unha páxina web, historiadegalicia.gal, que, como eles mesmos din, é un portal sobre o mundo da historia e do patrimonio de Galicia,
que non pretende ser unha publicación científica nin especialista, sino un portal divulgativo de todo o que se fai en Galicia en materia histórica e patrimonial co obxectivo de achegar a historia á xente. Pois fano moi ben, absolutamente recomendable. E ademais tamén cumpre moi ben con outra das súas finalidades, que é a de chamar a atención sobre os atentados que está a sufrir o patrimonio histórico na nosa terra, en Galiza. Deixo-vos a ligazón nas notas do episodio. E por outra banda, querería terminar este episodio falando de dúas obras, dous libros, un do que xa mencionei neste episodio e noutro anterior, Historia das Historias de Galicia, editado por Isidro Duber, publicado pola editorial Xerais, Crónica, e outro que li nestes 2 meses, Historia Mínima de Galicia, non é que me levara 2 meses, pero lino neste período, Historia Mínima de Galicia, de Susto Beramendi, publicado pola editorial, pois agora mesmo non me sei aquí, porque este lino en formato digital, a sorte pode ter estas obras en formato digital, e o de Xerais en formato papel. Son 2 obras que nos achegan a historia desta terra, deste país, de Galiza, dende o punto de vista científico, e fuxindo dos estereotipos e fuxindo desas visións falsificadas. A obra de Beramendi, publicada en castelán, permítenos centrarnos, digamos, de unha maneira moi divulgativa no que se coñece hoxe, dende o punto de vista dos historiadores, sobre a historia de Galiza. Os autores ou os editores do libro presentan unha serie de preguntas. Foi Galicia un país celta? Como é cando nace Galiza? Como xorde o idioma galego e a súa literatura? Que impacto tiveron as peregrinacións medievais? Por que se separou Portugal? Etc. Así que nun libro bastante ben redactado, dunhas 280 páxinas, pois o autor fai un percorrido sobre os aspectos que el considera cruciais para entender a historia de Galiza. A obra, coordinada por Duber, pois presenta en forma de artigos breves pois debates interesantes sobre a actualidade historiográfica en temas moi controvertidos ao longo do estudo da historia de Galiza, sobre os celtas, sobre o reino medieval, a súa existencia ou inexistencia para a historiografía española, sobre a existencia ou non, o que hai detrás da denominación de séculos escuros, sobre a influencia dos reis católicos, sobre a idade moderna, sobre o atraso da agricultura, o atraso da industria en Galiza, o atraso económico, etc. Seguindo estas 2 obras, sobre que falaría unha historia de Galiza? Os top da historia de Galiza. No punto número 1, os celtas. Os celtas, o debate sobre se Galiza era celta ou non era celta, sempre vai estar presente nunha historia de Galiza. Acompañando a realidade celta para a prehistoria e a historia antiga de Galiza, teríamos o megalitismo, si ou si, e a cultura castresa, co debate presente sempre se é antes ou o seu esplendor ten que ver coa romanización. E a romanización sería outro gran debate que sempre aparece nas historias de Galiza, falando das súas resistencias e do grau de romanización da poboación galega. No segundo posto, cronolóxicamente, estaría a existencia dun reino de Galiza na Idade Media. Este é un tema absolutamente de actualidade. E acompañando a este reino de Galiza medieval estaría o reino suevo, onde se mudaron as espadas por arados, segundo Paulo Orosio, o primeiro reino bárbaro da Europa medieval. Outro dos temas que tamén poderían aparecer é o impacto prácticamente nulo da invasión musulmá en Galiza. En terceiro lugar, cun pé na Idade Media e cun pé na Idade Moderna, como non, os irmandiños, a Revolución Irmandiña, e o papel dos reis católicos e o papel político de Galiza na nova monarquía da Idade Moderna. Un dos temas en auxe actuais é a denominación, o cuestionamento da denominación de séculos escuros para o galego na Idade Moderna. Dende o punto de vista da sociedade e tamén da economía, unha historia de Galicia que se prece tería que falar do grande peso que vai ter a Igrexa dende a Idade Media e da fidelía, sobre todo, a partir da Idade Moderna. Unha mención ou un tipo de contrato moi propio de Galiza, o foro, sería prácticamente ineludible para unha historia da nosa terra.
Metidos en idade contemporánea, hai dous temas de especial predilección polos historiadores. O primeiro, a verdade ou non do atraso económico de Galiza, do seu atraso económico da agricultura ou na industria e do papel que teñen os cataláns no desenvolvemento do sector secundario na nosa terra. Outro dos enfoques sería abordar o papel da política no século XIX co liberalismo e o provincialismo, un movemento ou non protonacionalista. E para a primeira mitade do século XX habería que falar ineludiblemente do agrarismo como movemento social máis destacado e, sobre todo, da Segunda República con todo o tema do Estatuto e do Partido Galeguista. E, como non esquecer para a segunda etapa despois da Segunda República todo relacionado coa represión franquista. @facemoshistoria. Comenta, valora, comparte en Twitter e en iTunes. Como vedes, hai moitos temas que deberían tratar e tratan as historias de Galiza. E para tratalo non debería ser necesario silenciar a historia de outros territorios. Aínda hoxe é espectacular que no estudo da historia de Galiza se trate tampouco das súas relacións co reino de Portugal na Idade Media e na Idade Moderna. Queda moito pois por facer e por contar. Mais iso é outra historia ou a mesma, mais noutro episodio.
Mais isto é outra historia ou a mesma, mais noutro episodio. E lembra que podes contactar con nós a través da nosa conta en Twitter, @facemoshistoria, ou do noso correo electrónico facemoshistoria@gmail.com.